Pois estamos outra tarde máis de directos de confinamento. Non me para de medrar a barba o pelo, en serio. Necesito que isto remate porque acabaré facendo directos cunhas melenazas ou cun chichos ou non sei como. Pero bueno. Nada, como xa estuve este desvendo, supoño, se seguí de la conta, que xa están en algunhas historias, subín onte, algunhas entrevistas que a xente máis me estivo pedindo por mensaje privado. O único que tedes que facer para ver máis entrevistas como as que se fixeron ata agora é ir ao perfil aquí arriba. Aquí arriba, sí. Ao perfil do Instagram Galego, a Instagram TV. E ali estou subindo todos os directos, todas as entrevistas que están facendo. Nada, como sabedes, hoxe imos a falar con Marcos Pereiro, que a ver se se conecta por aquí. E bueno, imos a facer as preguntinhas que mandastes. En serio, é que non me para de medrar o cabelo, é que... É porque acabo de ir do baño, de darlle golpes cara abaixo, facelle así para que non... Pero é que cando me levanto, cando me recupo as mañas, tiño os cabelos así e necesito cortalo, e se non o corto por non deixar o tras longo. E non queremos. Xa veremos se entra a Tobriñán a trolear, ou a desmentir, ou a afirmar cousas. O outro día, a semana pasada foi, ou hai dúas, que Tobriñán dixo que... Pois a súa persoa a seguir no mundo este era Marcos Pereiro. Así que xa veremos. Pois Marcos, se me estás escoitando, porfa, mándame unha petición para conectarte porque non te atopo. Non sei se ainda se conectou. E non sei, é que non sei que contarvos porque nada, se queredes, aínda estades a tempo de entrar nas historias, es que mandalle a pregunta. Sí, xa vin que o Tobriñán anda por aquí conectado. Pedíronme moitísimo ao directo que fixemos outro día, a xente iso, quería verlo. E a verdade que me está sorprendendo moito porque hai xente que se está poñendo estos directos de podcast, como de fondo, están facendo as súas cousas, tamén están, pois... escoitando estas entrevistas e a verdade que me fai moita ilusión, en plan, jolín, sabes que hai xente que lle fai gracia ou lle interesa o que se está falando e está moi guai. E por certo, mañán, así xa vou anunciando xa que estuvo enredando o tempo, mañán vai vir así como alguén moi serio por dicilo así entre aspas, porque vamos a estar falando da situación que está acontecendo agora mesmo no mundo este co tema da pandemia e tal, as enfermidades que nos están afectando, e para dar un pouco de luz e coñecemento ao tema, pois vai vir unha persoa que se dedica á investigación no complexo hospitalario da Coruña. Así que, bueno, xa vos desearei as historias por se queredes mandar pois iso, preguntiñas que eu non me atrevo casi a facer nin a preguntar así, porque claro, é un tema tan sensible que eu, se non va sobre seguro, é mellor non falar do que non saiba, sabes? E cando está morrendo xente, pois hai que ter moito olliño co que se di. Síguese conectase, non sei se é dalle un toque por privado e volvemos despois, e así comezamos, porque xa levamos 5 minutos e non quero eu gastar aquí o tempo do Marcos, porque como xa sabedes, estou finiquitando as entrevistas aos 60 minutos, porque facer entrevistas de 2 horas, como estaba facendo antes, non é saudável. Non é saudável. Que o pasamos super ben, cuidado, pero... Pois iso, volvemos en breves, vou a preguntarlle a Marcos se hai algún problema. Estamos de novo por aquí. ¡Ah! ¡Xa está aquí! Vale, pois xa te meto dentro.
¿Qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? Estaba aquí preocupado, si qué pasaba, que no te conectabas, y era yo. Voy a comenzar una cosa, siempre me hago un poquillo de rogar, así unos vale. 5 minutos después, da media hora, para aquecer los motores. Bien. ¿Qué tal? ¿Qué tal lleva su confinamiento? Nada, muy bien, muy bien. Nada, aquí bastante bien, la verdad. Estamos aquí en una casa recluidos, tenemos un sitio, tenemos un montón de finca y la verdad que estamos bien. Sabes, botar de menos muchas cosas, pero vamos, estamos aquí 7 personas y bueno, estamos. Estupendo. ¡Oh! ¡Qué guay! ¿Pero estás en plan comuna o siempre vivís 7 personas? No, que va, coincidió así. Entonces, pues nada, estamos aquí estupendos. Hostia, qué guay. Sí, es sí, que sí. Esto es fiesta de verano todo combinado. No, todos los días fiesta. No, que va. Pero bueno, os vendres seguimos. Os vendres sí. Os vendres deseamos los paseos. Hostia, qué guay. Pues nada, antes de nada, mil gracias por participar aquí en los directos. Iré pasando preguntas que te mandó a gente, así sobre curiosidades tú, hace tal. Ímolas contestando, si te parece. Vale, perfecto. Pues comenzamos por... ¿Quién es tu referente de humor galego? Ajá, muy bien. Nada, pues o meu referente, pues sí, sin duda es Tori. O sea, sí, sin duda ninguna. O sea, criámonos xuntos, nesto, noutras cousas tamén y sí, él o referente, ¿no? Quedé flipando otro día cuando contó a vosa historia que os coñecía de eso, dende moitísimos anos, empezaste de... Que bueno, que bueno, muchas, muchas asistían dende aí moitísimo antes de que chegaran ao lugar, quedé como, wow. Sí, no, teñen eso, pues, sí, un montón de... Tiñan elevado un montón de actuacións en Rivaga a primeira vez que se subiron ao lugar. Y no sé, esa mejor cena o así, sin exagerar. O sea, ¿Qué te fijo a ti eso, subirte en arriba de una tarima actuar, hasta hacer rir a gente? Bueno, pues no sé, siempre fue algo que me gustó, desde pequeño. Dou una oportunidad de estrearme o cura de mi parroquia, haciendo de soldado do rey Herodes. Non Belén vivente e nada, e a partir de aí non parar, o sea, despois acabei sendo San José, non Belén vivente e nada, moi moi ben, e despois nada, xa chegou a época do instituto, tiña unha profesora de galego, bueno, como todo o mundo, unha profesora, un profesor, non, pero a mí non me gustaba moito estudiar, e entón, pois, dixenlle, por que non facemos unha obra de teatro? E convencímola e xa no segundo trimestre empezámos a ensaiar en primeiro de BUP os compañeros de clase e amor facer os vellos non deben enamorarse, pero eu creo que a profesora dixo buf, non está a desa altura para representar a Castelao, entón, pois, fixemos outra cosa e nada, pois, nada, e a partir de aí foi como a primeira vez que fixen teatro e xa non parei, nunca máis, vamos. Pois a seguín todos os anos de instituto facendo teatro, ficharonmos do grupo Sardiña, que dese grupo xa hai un montón de xente que hoxendía se dedica profesionalmente a actuar e con ese grupo en instituto recorrín España inteira facendo teatro clásico e nada, pois foi así un pouco, depois xa logo, en parte arrastrachas a Touriñán. Sí, bueno, non sei, pero no instituto eu facía teatro e el tiña ganas e dixen, joder, fai teatro con nós. E empezou e fixemos unha rosa, de Suso de Toro, e a verdad que, joder, estivo moi ben. O sea, recordo moito esa obra que vamos, Suso de Toro, depois coñecímolo, é o Maestouri, e, joder, destas cosas que dixen, hostia, que guai coñecer a Suso de Toro. É moito máis simpático que escribindo.
Sí, la verdad que Sempre cando comezaches a actuar, o claro, supoño que farías mil obras antes de que te coñeceramos cos personaxes míticos que fixeches, pensaches en dedicarte sempre ao humor ou hubo papéis dramáticos, serios, antes de... no. O, claro, pero a mí sempre me gustou máis facer comedia, pero mira, por exemplo, no instituto, cando eu estaba en Sardiña, pois facíamos teatro clásico, facíamos comedias romanas e tamén houve unha época que facíamos traxedias gregas. E foi pasado fatal nas traxedias, era unha cousa que non estaba cómodo, sabe? A mí o que me gustaba realmente era facer comedia. E disfrutaba moito. E nada, pois prefiro facer comedia, verdad? Pero sí que fixen cousas dramáticas, pero dramáticas sobre todo, porque para min é un drama facer traxedia, o sea que, pero bueno. Pregúntanche por aquí, bo humorista, bo compositor e bo fotógrafo. De onde ven esa paixón pola fotografía? A miña paixón pola fotografía, pois ven dende pois desde que era pequeno, o sea, eu nací en Alemania, o meu veciño pois de enfrente era fotógrafo e recordo como revelaba, pero eu disto non me acordaba. Pero despois cando empecé no instituto, pois como estudiar non me gustaba, pois tamén facía tamén pintaba. Iba a clases de pintura e na clase do lado había un laboratorio de fotografía e un día entrei porque me dixo que dabas clases, "Oye, entra aquí, non sei que, miras como é." Ostras, foi entrar no cuarto oscuro e olir os químicos, o fixador, que ten un olor así moi característico, e nada, foi como unha regresión naquele laboratorio do meu veciño movendo as cubetas e vendo unha foto dunha tipa seria. E a partir de aí, empecé a facer fotos e non parei, a verdad. E sabes, eu empezar unha cousa e non paro, xa hasta hoxe en día. Sigo facendo fotos e nos últimos anos, pois, dóuseme por retomalo e tomalo un pouco en serio, así, xa un pouco máis en serio. E conocí xente de maravilla, de estupenda neste mundo e vamos. Alguén que te sigue, quero te preguntar, que iso de Haneule que pos sempre nas fotos? Sí, eu sempre cando subo a Instagram, o primeiro hashtag é Janejule. E Janejule é un grupo de fotógrafos que eu creo que son os mellores fotógrafos que hai e que son Ariana Silva e J. Barros. E temos este grupo, Janejule, que algún día será o F64 de Galicia ou Magnum Foto, algo así. É a esperanza que temos nos tres de ser un grupo fotográfico. É un pouco romántico desto de ser un grupo fotográfico. Os tres facemos cousas completamente distintas, pero temos unha cousa en común que é o licor café, o tinto de Barrantes e outras cousas así. E son destas persoas maravillosas que coñecín ca fotografía e nada, Ari, que está escribindo, Ariana Silva Fernández, seguídea porque é unha auténtica fenómena. Esa vai ser a mellor fotógrafa deste país con diferencia. No, xa o é, pero dentro de 20 anos ainda será moito máis. O sea que, nada, seguide así, dice, ah, yo la sigo desde el principio. Que preguntaba antes por aí se había se tiñas unha conta só de fotos. Eu creo que o teu perfil xa está moi enfocada á fotografía. O meu perfil de Instagram, eu solo subo fotografías. O sea, eu podo subir a mellor cousas do meu traballo, pero se as conto, contas a través da fotografía. Pero non subo... No, no, que non subo fotografías que non teñan outro significado que algo fotográfico para min. É dicir, non... Bueno, quero usar a palabra postureo, pero non teño, non fago... É dicir, non uso a miña conta de Instagram para cousas do meu traballo de actor. É dicir, se subo algo do meu traballo de actor, procuro facer unha fotografía. É dicir, eu levo, cando vou a traballar, os meus compañeros saben, eu levo a cámara de fotos, a un montón de cousas, e levo, a fago fotos, Eu e creo ese é que o meu perfil. este ano todo o mundo compartiu nos seus perfis de Instagram unha foto de Marcos Pereiro. Bueno, non sei se todo o Cada mundo, cierto, Mestre pero Mateo, todo o mundo tiña unha foto túa.
todo el mundo que gañó un mestre Mateo. Sí, bueno, sí, correcto. Pues que no gañaba un mestre Mateo, hay que espabilar. Si quieres una foto miña, hay que... Que no es esa por el mestre Mateo, que es esa por la foto. Claro, no, por eso. Antes dixeches, bueno, xa o comentabas, e máis, creo que dixeches, eu teño xos coitados, non sei se en monólogos ou entrevistas, que sempre dís, non, eu son... Ah, era na túa descripción de Twitter, pode ser, que son o prototipo de alemán alto, loiro... Sí, 1,90 m, ollos azuis... E que te pregunta, como foron os primeiros anos ao voltar de Alemanha? Como levas o alemán a día de hoxe? Nah, eu alemán, nah, esquecino de todo, pasa que eu cando viñen pa aquí, pois os idiomas que fala, o idioma que falaba era o alemán. Eu aquí aprendi o galego e máis o español ao mesmo tempo. A ver, eu entendía o castelán e o galego, porque meus pais, pois entre eles falaban en galego, a mí falaban en castelán, pero eu a eles falaballes en alemán. E o vir pa aquí foi un suplicio. O sea, eu tiña ese recordo de... Oh, claro, a xente, pois, que se mete contigo, que non sei que... E sobre todo o de ler. Eu creo que indo... Bueno, creo non, arrastro a día de hoxe, o de ler... Son disléxico perdido. E entón poñome moi nervioso se leo en público e isto... Os meus compañeros poden no corroborar. Unha lectura de guión para min é buah, terrible. Terrible, terrible. Porque non sei, non o podo controlar. E ven de aí de que cando eran o vir pa aquí, xa todo Dios sabía ler, e eu non sabía ler. En Alemania teño un sistema de educación de maravilla que te enseñan a dibuixar ao ritmo de Wagner, pero non te enseñan a ler cando eres un neno pequeno. E aquí, sí, aquí é importantísimo saber escribir o teu nome. E eu, por exemplo, vir aquí, non reconocí o meu nome porque eu alá era Marcos. E o dibuixo é distinto que se escribes Marcos. E nada, foi así uns anos de... E o acento, perdino con... Eu creo que hasta os 12 ou así, a mellor ainda tiña algo de acento. Polo que din, eu non me acordo. Wow. Pero bueno. Sí. Como se leva? Porque coñezo moitos casos, non sei se por sorte desgraciadamente, que son os fillos da migración, non? Xente galegos que son galegos pero naceron fora, como se leva iso, ser parte da migración? Non o mellor ti, pero os teus pais? Bueno, eu levo ben, eu, vamos, moi orgulloso, o sea, meus pais decidiron ir para lá, meu pai estivo 18 anos ali, miña nai 15, e fixeron pa conseguir cartos que aquí pues, creían que non podían conseguir, e foron alá, traballaron alá, e eu moi orgulloso, vamos, moi orgulloso deles e de todos os que deciden facer o mesmo, porque ou decides quedar aquí, a mellor, se non tes o que ti crees que podes ter aquí, para buscar fora. Eu estou moi orgulloso de todos os que marchan fora. E ojalá volvan, o sea, que volvan, porque que está claro de todo Dios que vai para fora é que queren volver. Sí. E nada, que eu como me sinto, pois pues eu sinto me ben, o sea, moi orgulloso sobre todo. É parte da nosa identidade, a emigración, entón, pois pues, bueno. Preguntaban xa antes para o tema da fotografía, que cámara usas? Porque aquí hai moita xente aficionada á fotografía, Pois uso unha, teño varias, pero uso unha Sony Alpha 2, espera que vos la enseño, que teño aquí, a ver, pero vamos a ver, a cámara é o de menos, isto é un clásico que se di, pero é o de menos esta cámara, é unha Sony Alpha 2, e con o objetivo que lle compré o aparte, que este é un Sanyang, un 35mm, un 4. Isto é unha maravilla de objetivo, super pasada de objetivo. E é o que uso. Tamén teño unha cámara de que me fixo un rapaz aquí de Galicia, que se chama Samuel, pero ten un seguido, eu tengo unha página, o sea, en Instagram, chamase Besta Cámara, e aí podedes ver no seu perfil, eu ahora non estou na miña casa, estou na casa da miña moza. Entón, pero teño unha cámara tipo 1900, unha de fuelle,
un obxectivo que pode ter 60 anos de placas e ese tamén o uso. Eso é unha maravilla de cámara, eh. Que non estás na casa, porque aquí a Ariana dixe, non, saca ya de placas, pero claro. Claro, se acaba, Ari, pero non teño aquí a de placas. Estive a punto de traela, pero non... Non se veo por aquí. Oh, píxenme en non traela porque quedarías en placas. Vou che facer unha pregunta mellor difícil de contestar. Que chenche máis, a interpretación ou a fotografía? Teño pensado moitas veces, pero non teñen absolutamente nada que ver. O sea, son, para min hasta son complementarias. Son... Pois sí, facer teatro, actuar, pois é que me encanta, éncheme moito, pero sei que cando consigo facer unha fotografía que realmente quería ou dun traballo que o acabo, bueno, que o remato de fotografía cando queda ben feito, pois tamén me dá un montón de satisfacción e non sei, é que son tan distintas e tan complementarias para min que non podría escoller unha ou outra, verdad? Estou sendo moi galego, eh. Gustou esta resposta. Esta estivo moi ben, eh. Que? Bueno, voy a hacer otra pregunta difícil. ¿Quién consideras que es o mejor humorista con que trabajas? ¿Mejor o mejor? Nah, eso es Antonio Toniñán, sin duda, sin dúbida. Después va a haber, voy a decir otros nombres, eh. Federico Pérez también me parece un tipo... A mí me fa, o sea, dos máis divertidos que conozco. E joa, por un montón, é que teño a sorte de poder traballar, é que aquí en Galicia estamos os mellores, creo eu. E entón, pois, traballei con todos. Ahora, tería que pensar con quen non traballei, pero sí, con están todos, o sea, pero bueno, Touri, Fede, Pepo Suevos, Osvaldo Digón, todos estes. Inda por riba, son amigos. E as mulleres tamén, pero aí te razón, oxe. No, mira, sí. Mándanche por aquí unha pregunta trascendental. É certo que puideche ser torero? Pueden ser toreros, sí. ¿Qué manda esta pregunta tan chorra, eh? Non Estos son podo los dicir años nome. 4. Podría facer eu aquí un... Sí, puede ser torero. Tive un conato de intento, pero foi obligado, eh. Era... Non lleve un futuro, non lleve un futuro. Non... Sí, Pero pero dónde era? meteron en Sevilla, meteronme nunha plaza de toros destas con unha vaquilla. Lamentable, un espectáculo dantesco. Qué Pero fuerte. tamén quero dicir, eu esquivei o animal, pasa que houve outros que seguramente son dos que andan poñendo estas preguntitas, foron embestidos. E por favor, eh. Di nomes, Marcos, di nomes. Pois non sei, por exemplo, este Alberto Casal seguramente preguntou isto, ou a mellor Touri, vai te saber. Vou facer outra preguntinha que che manden por aquí. Esta... Vai. Onde prefires ir como convidado colaborador? Ao Luar ou ao Land Rover? O luar, mira, o luar, porque xa vou ir bañando, prefiro, sí, non é un preferido, de ter cariño, teñolle aí ao luar, que foi onde empecéi, e eu a Land Rover non fun casi nada, eu sempre que fun a promocionar algo, pero de invitado, fun unha vez, pero ao principio, cando empezou o Land Rover, pois non sei, cando empezou o Land Rover, pero fai moitos anos. Será casi 10 anos, sí. Sí, aí fun unha vez, un día, e despois sempre fun a promocionar algo, pero a verdade é que nunca fun. É que eu a moita xente que pasou por aquí que ao mellor están comenzando unha carreira, pero xa pasaron por un lugar, sempre lles digo que chegar ao lugar para min é chegar ao ceo. Se ti te chaman para ir ao lugar, uf, a gloria. Pois sí, é dicir, a ver, polo luar pasou un montón de xente. Luis Tosar empezou polo luar, un montón de xente. E a ver, luar veu un montón de xente, leva un montón de anos, é unha institución e é un lugar para facer
entretemento y hai que facer rir e si funciona no lugar, a ver, non sei o que vou dicir, pero dicir, si funciona no lugar, pois é un público moi grande que o ve, non o ven catro gatos, é a verdade, home. E se funciona no lugar, pois vamos, que funciona, é dicir, non é doado, é que eu conozco xente que foi e joder, é complicado, porque bueno, ali o público en directo e están algúns están durmindo, outros están tal, pois é un público fastidiado e depois é en directo para a tele, que a tele un directo é moi complicado de facer, o lugar é moi complicado de facer. É moi complicado, que é. Dime. Sí, no, porque moita xente digo, "Ah, Galloso, que se retire." Pois a ver a quen poñen no sitio, porque é moi fastidiado facelo. O que fai ele é moi moi difícil, é unha pasada, eu claro, sei o tempo que estivemos ali, 4 anos, e jolín, velo aí que non perde o fío en ningún momento, xa controla todo, controla os tempos, que mira que é un programa longo, e controla os tempos ele dunha maneira que é extraordinario. Vamos, eu recomendo a xente que vai ao lugar, que non lle teña medo ir ao lugar, que non é de menos, porque a veces sinto como unha cousa como que é de menos ir ao lugar, pero para nada, é moi complicado facer o lugar. Dicía Carlos Blanco que se non existira o lugar, habría que inventalo, non lle falta razón. Sí. No, non me falta, non, non, non. Pregúntache por aquí se é certo que tes armamento de guerra na casa. Ay, non lle falar caso a ese. Ese vai te trolear todo, como lle des comba, que o conozo eu, Sí, que sí, creo teño, que teño. Estes usuarios dan mi chicha para o directo. ¿Eh? Animos a seguir contando cousas sobre Marcos Pereiro. Sí, teño, pero que sí, teño armamento de guerra, teño pois desde unha AK-47, teño pois eu que sei, un montón de C2, bueno, así un pouco po día a día. É o que teño. Arroba policía No, que veña a Guardia Civil, que veña, pero que veña co orden de esas ordes que teñen eles. A ver, outra preguntinha máis destas. Cal é o personaxe máis bizarro que te veches que interpretar? Pois, joder, non sabría dicirche, pero en Air Galicia houve varios, así, foi que fixemos tantos en Air Galicia, pero, non sei, moitos dos que fixen en Air Galicia, pois, por chamarlle bizarros, eran, para mí me parecían, a mí son os que máis gracia me faba de facelos. Podríamos chamar bizarro Kevin José? Pois a mellor sí, si é Kevin José, bizarro é Kevin José. E dos máis divertidos dos que fixen, de facer. O sea, Kevin José era unha maravilla, porque unha vez que xa en era visto, todos tiñamos os personaxes apillados, era unha maravilla gravar eso, porque éramos capaces de improvisar, sí, o sea, aí hasta nos podíamos permitir improvisar e quedaba ben, íbamos polo guión, era moi divertido. Kevin José, a mellor é o personaje máis bizarro que fixen. Creo que en era visto, a ver, sacándolle moitísimo, non extrapolando moito, tirando moito polos estereotipos, pero creo que calcastes moi ben moita moita parte da sociedade galega, Así moi bizarramente, pero sí, home, exagerado, pero sí, había moitas cousas que sí, era, non sei si un reflexo, espero que non haxa moitos Kevin Josés por aí, non, pero ya. Pero encantaríame que non fora certo, pero que xa conozco tantos. pero hai nos, sí, ay, pero pero bueno, sí. Pregúntenche por aquí se che gusta, como levas isto, non? De que che paren pola rúa, mellor a tirar as fotos, saudarche, prefires manter un pouco a túa intimidade, ir ao teu rollo? Home, prefiro ir ao meu rollo, pero é dicir, non supón un problema facer unha foto, sabes, nin os autógrafos poucos piden. A veces teño a duda que fan cas fotos. Sabes, porque
Sí, porque se te saca unha foto, pois pues, pues, subirá mellor a Instagram ou a Facebook e te etiqueta, pero pasa un pouco, non sei o que fan con elas, pero tampouco sei o que fan cos vídeos cando van a unha actuación, non digo das nosas, son a calquera, van a un concerto e están grabando todo o día. Non sei que pasa con ese material, non tardará, non sei. Pero vamos, que non me molesta, non me molesta nada. Moléstame máis que estén, que me afagan, por exemplo, así como de lonxe, como que non me dou conta. E, jolín, eu que son, durante moito tempo, pois fixen fotocalle e con móvil, e tiña unha técnica super depurada de que non te enterases como que che sacaba unha foto. E, joder, non me conta cando me estás facendo unha fotografía, sabes? E que, non. Pero bueno, A xa son ver, cousas que creo que é teñen que ver co outro, mítica. non? Pero... A mítica de sacar unha foto, mandala por WhatsApp. Mira quen está aquí tomando unhas cañas tamén. Sí, Irá por. pues supongo que será para eso. Pero bueno. Sí. Quería te preguntar por teu paso por Air Galicia, porque para mí todas as personaxes que interpretaste, pero todas e todos, para mí foi en plan. Además, eu lembro-me no instituto intentar imitarvos. Es decir, estábamos entre todos intentando copiar o monólogo, bueno, o sketch que fixéstedes e intentarlo facer nas clases. Creo que non sei como valoras ti Air Galicia a nivel da sociedade, pero polo menos na miña xeración e nas miñas amizades fora iso un boom para nós. Que como va, o sea, joder, o que me estás contando, pues no lo sabía, pero Bueno, para mí, para mí. sí, es decir, aquello, bueno, no sé si la gente se acordará de Galicia, pero a Galicia molaba moito, era una... O sea, que eran unha serie de sketches que tiñan que ver, pois pues eso, con nós, con Galicia, e que era moi divertido. E sí, que eso escribía no Orzopilote. E que estaban de maravilla. Era eso, un reflexo da sociedade, pero vamos, facendo parodia da sociedade galega, e era moi divertido. Era. Quería pedir consellos, Sí, sí, sí. porque. Abrimos consultorio. Sí, abrimos consultorio de Bien. Pereiro, porque se comenzamos a coller o primeiro directo que fixen ao de agora, surge que a miña cara non tiña tanto pelo. Ti como faz para manter unha barba bonita, limpa, así O toda. que eu teño completamente descuidada, teño ¿Qué descuidada, dices? o ¿Se sea, te ve bien? sí. No, pero é cousa de iluminación, hombre, mira, fago así, un desastre, mira, fago así, ahí está, arreglada, perpilada, no, Sí, a ver, ti te la súper teño por cortadita. aquí, no, que va, teño pelos hasta aquí, no me arreglé a barba. Eso, ti tens que creer que estás ben, Sí, é unha cuestión de actitud, é unha la cuestión boca de actitud, tapada. eu digo, pues mira, Marcos, quédame ben, y mira, aquí estou. Que tamén podes facer así, queda peor, pero bueno, pasa así, xa está. Pero no, sabes o que? Son as canas, non es que perfilan máis. Ti tes barba de xogador de rugby, Sí. de Manuel Xabardo, unha cousa así, sabes? Ahora falta che sacar un pouco máis de peito, un pouco máis de espalda, e xa eres un xogador de rugby francés. Ter barba de eso. Eu, pois, dun personaje dunha novela de Pérez Reverte. Oh. Eu por oídas, que eu non li nada del, o sea que eu é polo que me contan. Pero ti sempre foi moi característico teu, porque aínda que interpretares eso, papéis ao mellor femininos, a barba estaba. E eu, por exemplo, que Sí. son unha persoa que custa afeitarme, creo que me afeitei 3 veces na miña vida, non era difícil desfacerse da barba, aínda que sexa por traballo. Porque ti Sí, sempre a claro. tiveres. Sí, eu sempre tive en barba e sí que me gusta tela pero eu creo que por lo mismo que a mí, por lo que me estás contando que a ti, a mí non me gusta afeitarme, é unha cousa, para mí non é unha perda de tempo, pero vamos, destas de terribles. E sí, ás veces sí que a teño que afeitar, pois por cousas de traballo, non? Pero bueno,
¿Es dos que vai ao barbeiro a que xa retoquen ou eres ti con maquinilla e tesoiras na casa? Eu facía de retocalo, pero un día dixo meu irmán, vai ali a un sitio e que che recorten. E a verdade que o fa moi ben. E da gustito, así, poñen. Síntome como se estivera no, non sei en que película de Chaplin é que fai de barbeiro, non? E ponme así, sempre me imagino que está facendo monadas, ponme así unha toalla aquí en riba. E entón eu estou ali entretenido, cando teño os ollos pechados, penso que está o tipo ali facendo de Chaplin. Bueno, sabes que nestes directos facemos as preguntas serias, agora xa levamos un momento de preguntas transcendentais. A Vale. pregunta que sempre fago e que é obrigada xa porque sí, era de filloas ou orellas. Filloas. Sí, filloas según xa se están botando na filloeira. E tamén, filloeira e non sartén. O de sartén é, vai ver se unha cousa, que eu estou aquí nunha casa aquí en Carballo, infana sin sartén. Que é verdad, son de las cosas sin sartén. Ni mi vida. Pero que o máis tremendo é que non saben o que é unha filloeira. Encantan os comentarios de fondo, eh. Y no, filloera. Y filloa. Filloa según está ahí. Tienes do norte, bueno, este Carral, para mí un Carral el norte, fiorías de estas de ferro. Sí. A ver, vivo cerca da Coruña, vivo en Carral, pero eu considero cando digo, a ti de onde es e como fala, eu da Arzúa. Da Arzúa, da zona da Arzúa, Frades, porque viña nai era de Frades, meu pai da Arzúa, entonces os meus avós eran dalí, depois meus avós se viñeron a vivir con nós, e entón todas estas cousas son, claro, non son de onde son eu, pero sí, creo que en Carral é con ferro tamén, o sea, e se non, que fagan con ferro? Serán capaces de facelo con pedra, como fan, non sei, en algún sitio por aí? É que están máis ricas, eh? Eu sinto moito, Sí, están crujientes. as de pedra están boas. Pues, a de pedra sí, pero unha sartén, que me estás contando? Sí, eso va a Y querer. diciéndome, no, es que así están máis ricas. Ahora está escuchando, que levaron un móvil para allí, estaba escuchando Mari Carmen, y está diciendo, mira qué me está diciendo el chaval, ¿por qué la andaluza? Claro, en Andalucía deben de hacer las filloas con sartén. Chaman de ¿Crees? crepes. Facíanche unha pregunta por aquí. Si eras fan de Carmela do Mesón do Vento, algo así era. Non sei se ti sabes o que ¿Qué, ven. tío? Sí, Sí, eso. hombre, sí. ¿De qué? ¿De Camela? Yo soy fan de Camela, claro que soy fan de Camela. Eso. Yo soy fan de Camela porque yo conocí a Camela. Yo conocí en no lugar, son estos tipos que os vexo pola calle, saludos e eles salúdame. Entonces, viñeron ao Mesón do Vento e funos ver. E foi un concertazo. Foi un concertazo, a verdad, que eu fun así como, bah, jijiji, pero foi jojojo. Estivo, foi moi divertido ese día, foi moi divertido. E nada, non sei que quere que conte do concerto porque non pasou nada extraordinario. Foi que tocou, podo contar que Camela tocou unha canción de 19 minutos. Seguidos. Seguido, sin parar. Tintan, pero era todo. Era todos sus temas estos de. ¿Por qué les iban a presentar o seu disco? O novo. Como favor grupos, que a manía que teñen os grupos de cando sacan un disco e veña a cantar hasta. Que a xente non te vai ver por eso. Vaite ver pa que toques as de sempre. Pois eles colleron, mandaron o disco e depois colleron un tema de 19 minutos dos superhits. Y quero dicir, cos coches de choque, que eso foi no mesmo momento, había coches de choque, apagaron a música aquel día. Apagaron a música Hostia. Claro, porque salían en directo, pues. y xa o tiñan en tai, todo o día salí nos coches de choque a tope, macho, con Camela de fondo. Eso é para enamorarse para sempre, unha cosa así. A ti tamén che vai isto de cantar, polo que vexo, con Federico.
Sí, pero como me dedico a facer humor, pois fago por eso, porque eu canto como a mierda, o sea, é unha cousa que... A ver, é verdad, a xente ten YouTube, podedes ver, eu collo canto, pasa que... Non me chamo Dios por aí, pasa que eu interpreto como que son un supercantante de la puta leche. Entonces fago gorgoritos... Pero tamén che vou dicir, canto mellor que moita xente que vai por aí de cantarines. E digo así e me quedo tan pancho. Extra, extra, Marcos Pereiro afirma. Estaba mirando. Chámante. Bueno, están pregúntache cómo fas a Nucha. Non sei a que se refire. Pois como fago? Poño unha roupa e fago. Que ahora xa está dentro de min, entonces non teño que moito que facer, está dentro, está dentro. Claro, podemos decir que Nucha pode ser o personaxe que máis cariño lle tes por levar tantos anos contigo. Sí, home, sin duda, sí. Sí, sin dúbida ninguna, claro. Mucha es un personaxe, pero é tamén a que, pues, a que nos dou todo, o que somos e o que son e dentro de esto, non? Pois sí, claro que yo teño moito cariño. Ao primeiro mandaron unha pregunta polos comentarios que era se algún día ibas a ir o padre Nicanor. E eu pregúntome, algunha vez pensaste dentro de eso, do vosso dúo, darlle vida ao mellor a alguna destas personaxes que sempre estaba presente nos vosos Sí. bueno, Sí que, relación? o sea, sí que estaban aí esas ideas. Si nos desen un programa ou unha serie, sempre quisemos facer unha serie tipo, pois non sei, tipo Little Britain, non? Que queríamos facer algo así. Pero tipo que se chamase Ardebullo e aí claro, terían que ser todos, que serían pois mira, como que falábamos antes, pois era visto, pois tiña uns Ardebullo tiña un universo que podía ser perfectamente Galicia, non? E entonces pois sí. Había esa idea, si eso fuese adiante, pues, pero pues, nunca consideraron que fuera necesario. Volvendo ás preguntas transcendentais para crear debate a tortilla ti que és do norte en plan, non do norte, máis para arriba a tortilla ¿Qué? como? ¿Co ovo ¿Cómo? desfeito ou ben feitiña? Ay, pensé que me ibas a ir por otro lado. Sí, no, va, por mí es que está un poco perfecto. A Sí, por mí sí, así tipo Betanzos, que echaban por ahí. Sí, prefiero así, porque todos, porque damos por feito que a tortilla es con patacas. Es tortilla de patacas, no es tortilla de cebolla en patacas. ¿Qué coño es de mierda de invención es esa? Es tortilla es con ovos y otro que sale de la tierra, patacas. Non cebola. Pensei que ibas por aí, pero si é, pois oye, a min gústame que este un pouco máis crudo o ovo, pero tamén entendo a xente que lle poida dar así un pouco de reparo, porque comerán ovos do Decir, supermercado, así, pero a mí me gustan desfeitos. ti logo exterminarías a todas as persoas que lle botan cebola a tortilla. Eliminar, dis. No, eu Sí. meteríaos, eu que sei, a plantar cebolas, montaría uns campos de concentración e que plantaran cebolas e así, si tanto lle gusta a cebola, pois pues a plantar cebolas por aí. Eu que coño llevar botar cebola a unha tortilla de patacas. Que ahora se llevota de todo. Claro, no, e un bistec empanao, tamén lle podes meter un bistec empanao, podes lle meter un... Uy, que carallo sei. Pero cebola, joder, bueno, sei, para eso non hai, non teño, non, en isto non podo ser eu aquí de quedar ben. Non, non, a tortilla é sin cebola, é punto pelota. É que Que tirías coño? que ver a cara que puxetes, eh? Cando che dixen o da tortilla, pensaste que o debate iba a Non, porque ser hoxe igual. xa discutín desto, xa discutín desto hoxe, porque vi un vídeo do de recetas de rechupete que con dos cojones lle puxo cebola. Ves un blog que te están vendo 12 millóns de personas e pasa un vídeo que pase a tortilla con cebolas. Espera de que se vai o tipo este.
Por moi dura ese que sea, a mí me da igual. A mí, eu vou de cara e lle digo, Alfonso de Rechupete, non leva cebola a tortilla, coño. Cando Espartero lle fixeron a tortilla ali, cando fixeron a primeira tortilla de patacas, ¿no? Sabedes como foi isto? A primeira tortilla de patacas fixeron era despois da batalla de Vergara, o Espartero chegou morto de fama ali a un sitio e non había nada. Había patacas, aceite e ovos. Non hai constancia de comer a cebolas no País Vasco nese momento. Coño, pois respetado un pouco a memoria do general Espartero. Joder, e facede así cebola. Que grande. Algo escoitara desa cousa, dunha batalla ou algo así. Pois xa está, estou bordando luz a un lugar onde había oscuridade infinita e esa oscuridade chamábase cebola e non leva cebola, coño. Botadelle cebola a hamburguesa, poñedelle cebola, se queredes, unha ensalada, que se vos gusta a ensalada de lechuga, tomate, cebola, pois poñedelle aí sí, aí non pasa nada, porque só di receta, ensalada de lechuga, cebola e tomate. Aí ten que poñer. Punto. El churrasco, como que prefieres ti? Si no eres vegetariano. A mí me gusta de ternera, pero también me gusta un mixto. Mixto también me gusta. Y si puede ser a rolar, también. Es decir, ti botas a man a fonte o que saia. Sale ternera muy bien, ese sale de soporte también. Sí, teño también así una habilidad especial para sacar ternera, pero sí. Y salsa de churrasco. Salsa de churrasco. Eu parece que non paso. Eu non podo comer o churrasco sin salsa de churrasco. Ei, pois aí eu conozco moita xente que sería tamén moi seria nese punto, diría que o churrasco non se lle bota salsa. Pois que veñan, que discute. Que veñan, que tal. Pero sí, bueno, sí, aí podo darlle esa razón, pero a ver, si hai unha carne aí de tal, pero aí xa estaríamos falando de facer un chuletón a brasa. Non se considera churrasco un chuletón a brasa. No. Non se considera churrasco unhas alitas de polo, non se considera churrasco unhas salchichas. Un churrasco é costilla de porco e a outra parte da ternera, que non sei que é, cinta, non sei o que é, pero a ternera de churrasco. Costilla tamén, creo, e así ras. Bueno, eso é churrasco. Nun dos directos, estábamos falando isto de churrasco de porco de tenreira, alguén do sur dixo ou churrasco de polo. E un churrasco de bueno, polo. Bueno, claro, hombre, polo claro, grechado. Sí. Claro, ¿eh? Nunca era. Pero non sei se... Churrasco non é churrasco de polo. Se será... outra cosa, non sei como se chama eso, pero será... polo grellado. Polo a brasa, polo grellado. Sí, é que así, claro, eu tamén me chupo moito. Eu para mí nunca botei un cacho de polo a churrasco, é dicir, ali onde está facendo a brasa. Na vida. Sí, eu teño feito, pero a eso non o consideramos churrasco. Sabes, non o poñemos na fuente do churrasco, poñemos na fuente do polo. E xa hai unha separación, non no que é na parrilla. aí soltes moitos, non? Facendo a cuarentena, o confinamento. Fixeste desgrellada, aproveitaste despa ir a comprar moita carne e aproveitar. Sí, fixemos churrasco de polo, fixemos... fixemos, porque estamos aquí. Estes días que viñeron así vos, fixemos... sí, fixenlles alitas de polo a brasa, con salsa de picante. Dase chegar a cociña. Sí, moi ben. É ironía ou é verdad? No, é verdad, gústame moito. Joder, pues, están poñendo aí o menú que estou facendo estos días. Mira, fixe un falafel outro día, extraordinario, Hostia, e pues... nada, sí, que máis? Pues, no, é que, claro, ya hai moita xente a cociñar, pero eu son o que fago os platos exóticos. Que un plato exótico? Ah, eso, pois, falafel, exótico. Exótico.
Sí, ahora que me quedé en blanco, pero nada, fago cosas así. Non confía en nada e despois veña, ahora están o pedindo que repita e así. Ah, fixen outro día polo ao curry. E eso tamén, eso é exótico. Leva leite de coco. Aquí non se dá o coco, por eso é exótico. ¿Qué? Levar a leite de burra, pues, bueno, pues a mellor ainda podíamos ter algo, pero a leite de coco, eu non vin. Non sei Narcís, a verdade, non estive Narcís, hai cocos Narcís. Se hai cocos Narcís, retiro o que dixen, pero creo que o coco non se dá aquí, entonces é exótico. Que vai ser o primeiro que fagas cando poidas sair libremente do teu confinamento? Bah, pues o primeiro que vou facer é ir ver os meus pais e o meu irmán que están na casa. Eso vai ser o primeiro que faga, sin dúbida. E despois, pois non sei, ver... Tiño as miñas dúdas como vai ser todo isto, entonces pois non sei co que é o que vou poder facer, nin o que vamos poder facer ningún de nós. Pois supoño que será de maneira escalonada e habrá que tomalo con un pouco de calma e de... Eu creo que si fomos moi estivemos moi concienciados durante pois esta cuarentena, ímolo ter que ser durante moito máis tempo, vamos ter que deixar de facer cousas seguramente que facíamos antes. Bueno, non sei, isto son especulacións miñas, pero supoño que será así. Sí, non creo que se abriu as portas a correr todo o mundo. No, seguro que non. Pois, mil grazas, Marcos, por compartir este ratiño de cuarentena con nós, Nada. desvelarnos segredos ocultos que tiñas aí que ninguén sabía, e nada, Nada. tamén grazas a xente que nos estivo Gracias a vendo. vos, dadelle os que non me sigades a seguir en Instagram, que estou a casi nada de 10.000 personas. E despois deixenche meter ligazóns nas historias, eh? ¿Qué me estás contando? Pídenlles aí atrás, en plan, porque vou. Estaba mirando de actualizar así todo esto porque tiña así un pouco descalabrado xusto antes da cuarentena e fixera a petición esta, pero claro, non despois a petición do chisme este azul. O Non. verificación, sí. Pero claro, 2 meses despois de que me cancelaran, ver o que pedían e bueno, unha das cousas eran eso, de ter máis de 10.000, que non sei que. E bueno, estou aí xa o caer, dadelle a seguir e eu só subo fotos. Y punto pelota. O sea, y ya está. Eso sí, os stories ahí me engancha, ¿eh? Pues ahí echa, ahí pa' subo de todo. Pois Y nada. mil grazas, que siga, bueno, o confinamento facendo boa cociña exótica. E nada, que remate pronto para poder volverte a ver pois encima dos escenarios, na tele, e onde sexa. Nada, e eu agardando para ver o museo desde enriba, o sea que nada, que imos a ir ben desta e máis fortes e máis concienciados en moitas cousas e Claro. que imos a ir ben. Totalmente. Pois mil grazas, grazas a xente que nos veron, que nos estuvo vendo, e mañá outro directo máis. Nada, gracias a ti e eso, e un saúdo porque veña mañán. Pregúntalle da miña parte. Por exemplo, de que equipo é? Se é do ¿De Depor qué? ou do Celta. De que equipo é? Se é do Hostia, Depor no ou do Celta. te No, pero eso pregunto yo que veña mañá, que non sei quen ven, pero que veña, pregúntalle da miña parte de que equipo é? Se é do Depor ou do Celta. Hostia, pues, E ahora gústame esto, tú. que non veña con cosas destas de ser do Lugo ou ser de outro equipo. Existen otros equipos. Existen. Ah, bueno, unha cousa, que este fin de semana hai un torneo solidario que se vai emitir pola Galega, pola G2, onde vai participar os equipos máis grandes de Galicia, que son o Lugo, o Celta, e depois está o Deportivo, que tamén vai participar, ¿no? E eu vou xogar ese torneo. É un torneo de FIFA 20. De FIFA. Hostia, qué guay. Sí. Eu vou xogar. Teño a suerte de ter... Bueno, entonces xogo, no. Xogadores do Depor... Bueno, perdón. Do Depor, do Celta e do Lugo, xogadores profesionais. E xente que é do Depor.
Eu no meu caso, no de por xogamos eu e máis Rodrigo Vázquez, e no Lugo, Víctor Grande, vou dicir ahora, xa non me acordo os demais. E imos facer como unha liguilla. E a min tocou me xogar contra Duarte o domingo a 7:30. E eu polo Depor, e vou no machacar. Desde aquí vou machacar. Si, mira, vamos repetir os 5-0 esos que facíamos nós desde aquí. Escoitasme, creo que se bloqueou un pouquiño, pero... No, escoitate, claro, como non queredes escoitar, verdad? O que non queredes escoitar, non escoitades. No, é que me entrou unha chamada, e cando me entrou unha chamada, bloquease meu directo e armas un... Pero, pues, vou collache esto de que o convidado lle deixo unha pregunta ao seguinte, sí. Porque está guai. Pois nada, pois deixo che esta. Eres do Depor ou eres do Celta? Ou do Lugo? Ben, vou meter o Lugo tamén a pregunta. Vale. Non vale dicir equipos de fora do país, eh? Non vale dicir son do Madrid, que eso é outra cosa que non entendo. Se eres daqui, como coño eres do Madrid? Ou do Barcelona? Que non entendo. No, son cosas que non... Eu entendo que se do Celta. Joder, claro, como non va a ser do Celta? Ou non va a ser do Lugo? Do Deportivo, tens que ser porque foi o mellor equipo como en Galicia de fútbol. Pero, coño, eso pasou. Pero do que seas do Madrid... Totalmente. Que non fiches que as panaderas que lle metíamos en Riazor o Madrid durante 18 anos? A xente non viu eso. Como va a ser do Real Madrid? Como va a ser do Barcelona? Que mira que están armando os catalás para que te fagas tío do Barcelona. Fai do Deportivo, joder, fai do Celta. Se a mí non me importa, pero ten que ser dun equipo de aquí. Non vale, no. Mierda, non vale, eso no, hai que ser dun equipo de aquí. Eu respeto os aficionados do Celta. Que si, con respeto, eu, para mí, joder, teñemos que isto digo en serio. Eu, a mí me encanta isto de meterme cos do Celta. A mí me encanta. A mí me encanta que se metan agora comigo porque... Menos mal que veo a cuarentena. Menos mal porque estábamos, o sea, ahora estábamos bien, ¿eh? Ahora estábamos ahí para salvarnos, pero eran estillas todos conmigo. Pero chico, no entiendo do Madrid. Ojo, ¿eh? Que deben moitos cartos esa gente. Deben moitos cartos o Madrid. A cuarentena vais a pasar factura. O de fichar tanta cosa se acabó. Esto es un pronóstico que fago eu. No me vais a dar pechado. O chismigo me deis a mí falar de fútbol, ¿eh? Porque. O fútbol vai cambiar por completo. Vai ser o gran danificado desta crisis. Si non saberedes. Acabouse. Pues. Van palmar pasta, non a banda recuperado. Non van dar pagado esa cousa indecente que lle pagan os xogadores. Bueno, xa non é que lle pagan os xogadores. Todo o que genera ese negocio. Como coño vai pagar un bar calquera 400 euros ao mes por ver o fútbol? Pero estamos como unha puta regadera ou que? E todo por culpa do fútbol. Acabouse. O fútbol, olvidadevos, ve de balonmano, que é o mellor de deporte do mundo. Ala, mira, que Federación de Balonmano, que pensabas que non iba a dicir isto. Pois sí que o dixen. Obri, bueno. Quedo con esta reflexión final. Mañá farei a pregunta do Depor Celta Lugo. Falla pregunta. Nada, iso, mil grazas por estar naquiño de tempo contigo. Nada, a vos e nada. Gracias a ti por facer isto, por facelo en galego, por estar aí e nada, quizá nos tomaremos algo un día. Eso tamén é o de que vou andar facer. Que xa un punto cero. Sí, sí. Pois, volveme a chamar, isto é terrible, tú. Nada, aquí seguimos te vendo, o sea, non fagas cousas como que non eso, que te vendo. Pois, corto, porque me están chamando sin parar. Pues nada, iso, grazas, iso, a ver se pode ser entrevista 1.0, agradecido tamén a xente que nos estivo seguindo ata esta hora. Pois nada, unha aperta moi grande. Veña, a vos. Agur. Chao, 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 chao.